Es un psicópata, Eric. Has matar outra vez. Sábelo ti e sei eu. Cando saias deste sitio, hei estar esperándote. Hola, María. Teño unha chamada a cobro revertido de Lori Cranston. Acepta? Na mente dese mozo non hai violencia. Nin maldade, só o desexo de matar. É adicto á intimidade do asasinato. O prazer de sentir como expira unha persoa, a tenrura. E hai dúas clases de persoas. As que perseguen o prazer e as que escapan da dor. ¡Nada cambia! ¡Nada ¡Basta! cambia!